Punto siguiente, aprobación definitiva da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto de bens inmobles. Porto Socialista, tenga a palabra. Ben, gracias, señor alcalde. Ben, como decía no punto anterior, o, no pleno que tivo lugar o 10 de novembro de deste ano, aprobouse a modificación inicial da ordenanza número 25, reguladora do imposto sobre bens inmobles para a anualidade de 2017, eh, modificación que consistía eh, por unha banda en eh, A rebaixar do 048 actual actuar ao 047 o tipo de gravamen que afecta aos bens de natureza urbana para que eh, a nosa veciñanza nos recibos que ten que facer fronte no ano 2017 sexen recibos similares a, aos do ano 2016 e que non afectara así a ponencia de valores aprobada no ano 2017 perdón 2007 Eh, se rebaixa o 0,47, tal como explicaba naquel, naquela sesión plenaria do 10 de novembro, eh, tendo en conta que na actualidade estamos nun proceso de regularización catastral de altas omitidas e de datos omitidos ou incorrectos, e en revisión que remata o día 30 de abril do ano 2017, polo tanto, non sabemos con exactitude a canto vai ascender o, o padrón total e o impacto que, que a baixada do, do coeficiente tería sobre o mesmo, a parte da nova eh figura dos SAUS sen desenvolver que pasan a ser considerados como bens rústicos e isto afecta na na base liquidable total en unha baixada de 7 millóns de euros eh que pasarían a ser considerados como como rústicos. E por outra banda nesta modificación eh e segundo o artigo 72.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo polo que se aprobou o texto refundido da lei reguladora das facendas locais, acordouse que os inmobles de uso residencial que se encontren desocupados con carácter permanente selle se aplique unha recarga do 50% da cota líquida do imposto. No período de exposición pública destas modificacións que, que, que se acaban de citar, eh, o Grupo Popular presentou unha alegación o 1 de dezembro de 2016 ao entender que a recarga das da, vivendas desocupadas é nula de, de pleno dereito. Ben, citaba ese punto 4 do artigo 72 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, que di textualmente eh que tratándose de inmuebles de uso residencial que se encuentren desocupados con carácter permanente, por cumplir las condiciones que se determinen regl reglamentariamente, los ayuntamientos podrán exigir un recargo de hasta el 50% de la cuota líquida del impuesto. Ben, é certo que o regulamento que se cita no debandito artigo 72.4 está pendente de desenvolver polo Estado, pero entendemos que dentro do goberno municipal debemos de contar con todas as ferramentas posibles para incentivar o alugueiro ou a venda para ser ocupadas das vivendas valeiras que existen no noso Concello e así, no momento que regulamentariamente sexa posible, aplicar de inmediato o recargo. Probablemente este recargo non sexa a panacea, non consiga que todas estas vivendas valeiras pasen a ser vivendas ocupadas, pero entendemos que unha medida que poderá fomentar que propietarios poñan as súas vivendas desocupadas no mercado do alugueiro e así facilitar o acceso á vivenda a nosa meciñanza. Por lo tanto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, desestimar a alegación presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular de Betanzos ou entender que debemos de contar con todas as ferramentas posibles para incentivar o alugueiro ou a venda para ser ocupadas das vivendas valeiras que existan no noso Concello e así no momento que regulamentariamente sexa posible aplicar de inmediato recargo. Segundo, aprobar definitivamente a modificación da ordenanza fiscal número 25 reguladora de impostos sobre bens inmobles quedando redactada nos termos que xa son coñecidos por todos e que agora non vou a, a extenderme. Terceiro, publicar o debandito acordo definitivo e o texto íntegro da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto do, no boletín oficial da provincia no tabuleiro de anuncios do Concello. E cuarto e último, comunicar este acordo aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Na comisión que acaba de, de realizarse, o Grupo Popular pedía que estos catro puntos se voten de forma separada, desde o Grupo de Goberno non temos ningún tipo de inconviente, tal e como se fixo tamén na sesión plenaria do día 10 de novembro. Por todo o debetado, sen comer. Grazas, señor alcalde. Eh, bueno, si as cousas que se van aprendendo co paso do tempo, eh, unha delas é eh, o feito a nivel sindical, que tamén é un, un ramo no que me toca traballar, é eh, que as cousas se presentan por duplicado e eh, con acuso de recibo. E outra importante é que en negociación de convenio que, pois, pues, por desgracia, tuven a, a mala suerte de ter que participar de varias, é que hai cousas que a veces se reflexan nos papéis, que xa son legais, pero que ven ben que se reflexen nos papéis. E entendo porque, no seu momento, temos presentado determinadas cousas que legalmente non pertencían aos traballadores, e entenderán porque estou dicindo isto, e as pertencían aos traballadores cando aos que estaban en frente a outra parte negociadora se negaba tallantemente a reflexiarlas nos papéis eh, naquel momento, cando estaba empezando, non entendía porque se negaban a reflexar nos papéis algo que legalmente era de lei que lle correspondía aos traballadores. Despois me din conta de por que era, e é porque, por exemplo, no caso da legislación laboral, eh, entrou o Partido Popular, modificou eh, as normas básicas de convivencia entre traballadores e empresarios, por decirlo así, e eh, eses dereitos que nos pedíamos que se reflexaran no papel, no noso convenio eran negados eh, pola nova legislación per, perdéndoos, lóxicamente, porque non salían escritos en ningún lado a inversa, eh, entendemos que, que causa o mismo efecto, digamos que aquí o que se pon no informe, por exemplo eh, que procedería a estimar alegacións presentadas polo grupo municipal do Partido Popular de Betanzos, non existir na actualidade de regulación estatal, tatatata ta, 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 ta. e máis alá eh, que nos entendemos que se debe aplicar e se pode aplicar, pero máis alá, eh, se si queremos mirar máis alá, aquí o que se supone que di que nos estamos eh, ponendo algo en legislación que non está legalmente marcado, digamos. Nos temos que sentar precedente a nivel político e como concello. Incluso en legislación que non nos corresponde temos que decir, señores, por aquí é por donde queremos que vayan as cousas. Eh, evidentemente, Betanzos en Común, eh, desde que se presentou as eleccións, marcou como unha das mai, unha máis das cousas que, que para esta legislatura o feito de que se gravaran os pisos que estaban baleiros e os que estaban en propiedade dos bancos que estaban baleiros, e máis, máis concretamente. Se dixo que non se podía marcar exactamente que foran en propiedade dos bancos, lóxicamente, hai propietarios que teñen X pisos, máis pisos de un, digamos, máis do que o propio no que viven, que os teñen baleiros non os teñen nin, a, nin para lugar siquera. Eh, entendemos que desde o Concello se debe de dar o paso de coller e gravar máis eses pisos, primeiro, para incentivar o propio lugar, inda que concordemos que non é a panacea para solventar o problema, pero sí é un toque, un apercibimento para que esta, estes pisos eh, se lles facilite o feito de poñelos eh, en alugueiro ou mesmo que se vendan. Por lo tanto, nos, de, visto o informe, non vemos razón pola que nos teñamos que cambiar a posición que tomamos no seu momento e entendemos que, que non, non debemos de ter en consideración a noso ver as alegacións que presenta o Partido Popular. Nada máis polo de agora. Portobón Nacionalista. Gracias, señor Calde. Ben, hai unha frase que di que mal empeza mal acaba, non? Eh, vou a me explicar. Efectivamente, pois un pouco de collendo as palabras do que dicía o señor alcalde na, na réplica que me daba no punto anterior, hm, mm, hai que facer isto así hoxe porque é o último día que se pode facer as cousas, pero claro, se se fixeren os deberes en forma se se dera o debate das ordenadas fiscais en outubro, como fan todos os concellos da comarca e do país, Se si fixéramos as cousas en tempo non había que andar con estes atracos de última hora que traen outra serie de problemas e me vou a explicar atraco en sentido figurado antes de que me digan que acuso a ninguén de nada. Eh? E... Nos traen un certificado da secretaría de que ontes tres da tarde, porque é cando horario administrativo, Onte ás da tarde solamente había unha alegación, pero que todo isto que estamos facendo hoxe e o acordo que vamos tomar pode ser nulo, se si alguén, onte pola tarde, nunha oficina de correos, meteu por correo certificado outra alegación, que ainda había plazo. Ou ás 3 da tarde de onte, ou ás 12 da mañan de onte, nunha oficina en Vigo, que chegará o 6 de, de Xaneiro, entre festivos, fins de semana e de demais. Entón, claro, isto é un problema que deriva directísimamente de non facer os deberes a xeito. Esperemos que non halle, é verdad así dese xudano novo, máis estamos aí e isto pode quedar todo en nada. Igual o Pepe sabe se si meteron alguna outra alegación por correo certificado e non despexan agora. Despois, indo ao fondo do asunto, eh, bueno, nós xa pedimos varias veces que nas propostas, cando nos mandan con informes e demais, pois pues nos poñan este informe é de los de hacer caso ou este informe é dos de pasar olímpicamente dele. Quer temos clara a postura do Bloque Nacionalista Galego no fondo deste debate, máis, bueno, eso hai que encolle meandros en función de como lle vai na feira, non? E digo, nós temos claro, esta proposta que debatimos o final nós propuxámosla vimos propoñendo desde hai anos, porque nós entendemos que hai, por certo, non como agora fan vostede, señores e señoras do goberno até o ano pasado estaría imposible, este ano, sin cambios legislativos, parece ser que non hai problema en aprobar este tipo de recargos a contribución para a segunda vivenda valeira, mas eh, nos entendemos que había marxen, porque precisamente a legislación estatal non di que teña que ser un regulamento estatal que ten que desenvolver os preceitos unha vez que os elabora a lei. E unha ordenanza é un regulamento, con o cual nos entendemos que ese regulamento, esa regulación regulamentaria, está feita con ordenanza e así defendimos todos estes anos e se pode mirar para atrás actas e intervencións plenarias porque é o que dixemos sempre que coa definición básica de vivenda valeira do INE e o que hai na lei é esa habilitación a desenvolver nun regulamento unha ordenanza en regulamento e estaría perfectamente <coughs> salvada a cuestión e se podría aplicar que ao final é o que importa porque aprobar normas para meter nun caixón ou para poñer bonito nunha hemeroteca e nun titular de prensa pois nós entendemos que é un absurdo, porque pode vir que enxe reclame aplicar esa norma nun tribunal e xa temos armada. Non? Entón, efectivamente, nos propoñamos isto porque creemos que é a maneira de reducir ese case 26% de vivenda desocupada que ten o noso municipio e na medida limitada e modesta que poida ter unha medida deste tipo, no alcance, perdón, limitada e modesta que poida ter unha medida deste tipo, incidir tamén negativamente e reducir a especulación imobiliaria. Mais a fin ao cabo, tamén o defendíamos e o así o deixamos no pleno do pasado mes de novembro, porque nós entendemos que quem máis ten, ten que pagar máis para que quem menos ten, teña dereito a ter servizos e prestacións. É o que se lle di os entendidos desto, redistribuir a renda e a riqueza por vía da imposición. Non? é unha fiscalidade progresiva e nos entendemos que quen ten unha segunda ou unha terceira vivenda parada, valeira, sin alugar, sin xenerar ningún tipo de ingreso, é porque ten unha situación económica suficientemente estable e desafogada como para poder contribuir con algo máis á comunidade. E vemos xusto, insisto, que pague máis, que máis ten. Tamén entendemos, efectivamente, unha cuestión ideolóxica que o PP un partido tradicionalmente vinculado a promotores inmobiliarios, a especulación e similares, pois que defenda os seus, como non. Quer nós nos defendemos a maiora social e eles defenden pois, o seu electorado. Iso é perfectamente legítimo, perfectamente entendible. E pouco máis que en Gadir, nos entendemos que se se aproba, insisto, esta ordenanza con este recargo a vivenda valeira é para aplicálo, non para depositálo no arquivo municipal e ver que bonito facíamos as ordenanzas non? no ano 2016 e con esa con esa intención e con ese punto de vista votamos favorablemente este acordo en novembro e vamos volver a votar desta volta a desestimar as alegacións do PP para que desde o día 1 de xaneiro estos se poida aplicar e polo momento máis nada Moito gracias señor. Bueno, a posición de Betanzos Novo xa quedou manifestada, penso que suficientemente no pleno anterior no, que se, no pleno no que se aprobou inicialmente a modificación desta ordenanza e vou a reiteralo eh, abogamos por unha reforma fiscal en profundidade que exixiría, obviamente, a reforma a modificación da lei de reguladora das fazendas locais que excede, obviamente, a competencia deste pleno pero tamén a reforma integral das ordenanzas fiscais vixentes neste Concello. Entre outras, a reguladora do imposto sobre bens imobles. Sobre esta ordenanza, Betanzos Novo fixo tres propostas, que finalmente foron recollidas somente dúas na aprobación inicial. Unha era a reducción do tipo impositivo para paliar en boa parte o efecto que produciría o incremento da base imponible eh que é inevitable como consecuencia da do catastrazo, eh, por lo tanto, se vai a, se iba a producir por por ese incremento da base imponible, un incremento inevitable da das cuotas de deste de imposto e reducindo o tipo impositivo a de 0,48 a 0,47, paliamos parcialmente a, a lo menos pois pues, eses efectos estamos de acordo con esa. Eh, a segunda era, a, que tamén foi recollida, eh, o recargo do, da cuota para as, as, as vivendas valeiras. Este non é só un, ten, ten unha doble finalidade, por unha banda entendemos eh, obviamente, eh, un por política fiscal, isto implica pues, pois, eh, de alguna maneira, gravar máis a que máis capacidade económica ten, pero o que máis importante de todo, nos entendemos que tamén é un instrumento de política de vivenda. En outubro de 2015 propuxemos neste pleno a aprobación dun plan municipal de vivenda para atallar o grave problema de vivenda existente, de vivenda valeira existente no Concello. Hai máis do 25% das vivendas existentes no municipio de Betanzos son vivendas valeiras e sin uso. Eh, aproximadamente unhas dúas mil e a maior parte delas, ademais, en mal estado de conservación. Esta medida, xunto con outras medidas, pois pues, vería de alguna maneira, a incentivar a ocupación das vivendas, eh, polo tanto, a garantir o dereito a unha vivenda digna para todos os cidadáns. Se complementa, obviamente, unha medida deste tipo, a illada, illada, non ten ningún sentido, nin, nin tería efectos moi positivos, por eso propugnábamos un plan municipal de vivenda, pero bueno, hai outras medidas que que se contemplan eh complementarias a esta, como por exemplo, o convenio sinado entre o Instituto Galego da Vivenda do Solo e o e Concello de Betanzos, que foi aprobado tamén neste pleno, para promover, fomentar, incentivar o alugueiro das vivendas baleiras. Por lo tanto, esta reforma forma parte non só dunha reforma fiscal, senón tamén dunha está inserta dentro dun, de, dunha política municipal de vivenda, que para nós debería de ser máis ambiciosa, pero bueno, isto eh, vai na novo camiño. E a terceira medida que propoñíamos, e finalmente non se recolleu, era eh, unha desgravación para as familias numerosas en función da súa capacidade económica. Esta medida finalmente pois, pues, non se recolleu, eh, pero bueno, de todas as maneiras, si sí se recollen dúas das tres medidas propostas e, polo tanto, imos a votar favorablemente. Por popular. Gracias, señor alcalde. Bien, vou empezar por la primera das intervenciones e por el portavoz de tantos en común. E espero, entonces que usted aplique a coherencia de sus primeras palabras en su intervención, nada máis iniciarla. Hablaba de, bueno, de los ejemplos de, de las situaciones laborales, de los convenios laborales, y de esa legalidad, evidentemente con los textos, bueno, pues si sigue y va a ser coherente con sus palabras, sabrá que entonces lo que hoy previsiblemente va a apoyar no sigue esa línea de la legalidad, como bien se redactaban las alegaciones que presentó este grupo hace, hace varias semanas y que me imagino que les trasladarían, trasladarían copias. Con respecto a las palabras del portavoz del bloque de «o que ten, o que que ten que pagar», que podemos estar de acordo en algún aspecto nesa, nese dito, é que quen ten unha segunda vivenda, pois evidentemente ten unha situación económica máis cómoda, eu creo que esa non é a realidade, é un pouco de demagogia. Eu creo que tanto vostede, como seguramente nós, ou calquera dos que estamos aquí, conocerá, conocerá familias en Betanzos, ou propietarios que tenen unha segunda vivenda valeira, e precisamente a súa situación económica non é moi favorable. Pero bueno, de generalizou dea maneira e vos ten a idea de que ten unha segunda tercera vivienda e que vive comodamente no aspecto económico e que que está bastante, bastante equivocado. Se falaba tamén por parte de betanzos novo pois de e precisamente explicaba cando decía pois, que hai unha parte de vivienda valeira en betanzos que se encontra un mal estado Pois precisamente moiitas de esa vivienda que están que se contra en mal estado o millllor esa xente que ten como segunda e terceira vivenda non ten medios económicos para levar a cabo esa reparación. Entón, cando se fala aquí de que, que o Grupo Popular, o Partido Popular está vinculado, como dice algún portavoz, ao tema da especulación, caramba, pois isto precisamente sí que é xogar a especulación. Porque se llevamos a aplicar este recargo a alguén que ten unha vivenda vacía, unha segunda vivenda vacía, e que non ten medios económicos para repararla, a que vamos a obligar? A que a poña en venta? E xogar con especulación que se compre barato? Entón, isto si sí que é unha medida especulativa, eh? Se vamos a este punto. Chegamos punto, vamos a, vamos, vamos a ser medida especulativa. Porque isto é o que defende, A parte de facer unha legalidade Nos alegamos, e indo ao centro do, do debate que nos ten aquí, nos alegamos, evidentemente, o que marcaba a lei. Hai unha competencia, como ben di o informe de intervención que apoia e ve de maneira favorable a nosas alegacións, hai unha competencia en materia de vivenda, no que, no que é a definición de que vivenda valeira, que lle corresponde á Administración Central. É certo que, por unha parte, no 2004, hai un artigo que permitía aos Concellos aplicar o 50% de recargo sobre o imposto de ben inmueble, pero sempre e cando existira esa definición de que é vivenda valeira, e non existe. E así hai varias sentencias que o din e que o sentencian e se puxo de exemplo nas alegacións. E o informe de intervención que hoxe temos aquí, así o ampara. Non se pode aplicar un recargo, non se pode liquidar un recargo a finales de ano sobre unha vivenda valeira que non está definida como tal por parte do Estado. Entón, a pregunta é, hoxe van a, previsiblemente, van a aprobar que se leve a cabo a aplicación deste recargo. E a pregunta é, como van a cobrar este recargo? falaban de que, bueno, que non iba a ser pues, unha cantidad moi grande o cobro desta recargo. Mire, é que non é que non vai ser grande, que non vai ser, porque que se pensa? Que a hora de aplicar este recargo non van a ter alegacións o, o cobro deste imposto, o que van a provocar un caso administrativo enorme, elevado, porque así como hai numerosas sentencias que están dicindo e manifestando que non se pode aplicar este 50% de recargo, no momento que se sea aplicado a aqueles que teñen unha segunda vivenda ou terceira vivenda baleira, non se van a quedar quietos. E van a facer alegacións. E van a provocar, va a haber un número elevado de alegacións, e van a provocar, evidentemente, un caso administrativo, aparte de que se darán conta que, mentras non este definido, como ben pon, o informe de intervención a vivenda baleira, non se pode aplicar este recargo. Oxe, van a aprobar a aplicación dun recargo entre comillas, ilegal. Son acordos que seguramente levaron a cabo entre, entre o goberno e seguramente algún grupo, pero desde logo, a mí me gustaría saber unha explicación por parte do alcalde de como vai facer este cobro. Porque xa se deu en, en algún concello este tipo de cobro, e se tuvo que votar para atrás. co cual, me gustaría saber que o que van a facer con, con, cando chegue o momento de aplicar este recargo. Como llevan a explicar a xente? Le vamos a aplicar un recargo de un 50% inda que non se pode, pero o vamos a aplicar. Non está definido que hai vivenda vacía, non é competencia da administración local, senón da, da administración central, pero o vamos a aplicar. O vamos a aplicar o 50% a vivenda vacía. Eso sí, sempre defendendo e justificando que, claro, como que ten vivenda vacía, unha vivenda vacía, económicamente, pois pues, ten unha situación cópoda. Ou que queren dar salida a, a, a en, materia de, en materia de vivenda aquela que está valeira cando vostedes, señor alcalde, que leva anos e anos nesta administración, e seguramente conoce moitos casos, como dixía antes, de xente que ten unha segunda vivienda valera e que o mellor non a pode ter en condicións, porque os medios económicos non son favorables. Pero, como xa dixemos no, no pleno, no que debatíamos este, este imposto, alá vostedes, e xa lo explicarán os betanceiras e os betanceiros a hora de aplicar a recargo. De momento nada máis, unha outra gracias. Portavoz socialista. Moi breve, citaba, creo que era o portavoz de Betanzos Novo sobre ir máis alá, no? en temas de política fiscais. No anterior pleno se aprobou un plan normativo municipal para o ano 2017 Nese documento xa se recollían varias ordenanzas fiscais, entre elas a do IBI para ser revisadas e modificadas. E xa se comentou tamén no pleno do que citaba con anterioridade do 10 de novembro que estas bonificacións que quedan pendentes eh, no, no IBI, como é unha, a que citaba o de bandido portavoz sobre cambiar a, a bonificación establecida nas familias numerosas en vez de ser polo valor catastral do do ben eh, ser en función das, dos ingresos da unidade familiar ou as bonificacións ás entidades agrarias que a día de hoxe non sabemos cantas temos no, no Concello, todo isto será eh, abordado de, de cara ao ano 2017. Eh, sobre estamos aquí, chegamos a estes prazos eh, no último momento, parecemos o Real Madrid co, no minuto 93, eh, motivado, echa a pedir disculpas naquel momento pola entrada en vigor da nova lei de procedimento administrativo que fixo que os prazos eh, voaran polos, polos aires aos deixar de ser os sábados lectivos. Eh, cando, hábiles, perdón eh, se tiveron creo que dúas xuntanzas para falar das ordenanzas e reitero, non estou cargando a culpa a ninguén a responsabilidade do grupo de goberno pero o resto dos grupos tampouco habían caído nesta situación o noso calendario era o que se tomou eh, en anualidades anteriores por exemplo, o ano pasado onde as modificacións foron consensuadas con 16 votos a favor dos 17 concelleros presentes neste pleno e entrou en vigor sin ningún tipo de problema no, no calendario o calendario que íbamos a seguir este ano era o mesmo posto que non habíamos eh, caído na incidencia da, da entrada en vigor da nova lei de procedimento administrativo eh, que entrou en vigor no mes de, de novembro. Citaba portavoz popular que se había dito que a cantidade non era moi grande ninguén falou nin de cantidades grandes nin de pequenas, nin de medianas no recargo que se dicho foi que non era a panacea para eliminar perdón, para incentivar o alugueiro pero sí que era unha medida positiva. E sobre que son acordos entre o grupo de goberno e outro grupo, houve varias xuntanzas, dúas en concreto, estiveron presentes todos os grupos e ali todos puderon facer propostas ao respeto. Nada máis que aclarar e agradecer o voto favorable de quem así o manifestou. Por todo, Betán, xa en común. E o alcalde, bueno, eu de acordo non vou bon falar porque digo que é algo que levábamos no programa, se falou desde o primeiro momento, se falou en aberto, tanto eh, Betanzos Novo como nos, como o propio BNG, expresaron a súa opinión máis alá deste pleno e entendo que iso non é unha negociación. Oculta simplemente é falar das ordenanzas e chegar a acordos para sacarlas adiante. E, no caso que comentaba o o portavoz do Partido Popular respecto á legalidade, o que lle acabo de decir é exactamente o contrario. O sea, eu cando lle explicaba un tema lle decía que a inversa tamén vale, quere decir que se sente precedente desde abaixo para que arriba se fagan as cousas como se teñen que facer ou como entendemos abaixo que se teñen que facer. Eh, entendemos que está suficientemente aclarado que é unha vivenda valeira ou desocupada e... Eh, afondando e a veces ao mellor hai, hai opinións que poden molestar pero bueno, estaba ben decílas e estaba en reflexionar sobre elas e é o feito de que acaba de decir vostede que, que entan máis dunha vivenda máis dunha vivenda, si, sí, pero estamos falando ao mellor xente que ten tres ou catro que ten unha situación mala unha situación económica mala a vivenda non é un fondo dun banco a vivenda como tal é un dereito de calquera persoa entendemos que calquera pode ter dúas, tres ou as que estime pero terá que pagar por elas. Por que? Porque nos entendemos que non se pode especular con ela. Especular con ela non é tela e alugala. Especular con ela é aumentar o prezo dela exponencialmente, como foi no caso do tema da chamada crise do ladrillo que acabamos de pasar, e que agora hai xente que non quer asumir que invertiu un diñeiro que realmente non vai poder recuperar. Entón vai ter que ou vender ao prezo ou vender máis baixo incluso do que, lle, do que, el, do que el comprou non é plato de gusto, pero esa crise non foi inventada pola poboación, foi inventada polos oligopolios, está aí, é algo evidente, claro, e todos sabemos quenes foron os culpables, creo que folga poñerse aquí nun debate de por que foi a crise e que é a especulación imobiliaria, cando estamos cansados de que haia debates eh, televisados ou non, no que se falou de delo. Falaba vostede do tema da restauración, llevou a explicar un caso real e é o feito dunha persoa que ten tres vivendas, non no casco vello, sino en zona de casco vello alguna e outras eh, ao arredor. E ten esas tres casas porque as herdou, casualmente. Unha persoa normal, como pode ser vostede ou eu, bueno, mellor eu porque vostede ou resenador é outro nivel. <laughs> é unha broma, non o tome mal. E este caso é o feito de que ele decía que ele non podía restaurálas, que lle supoñía un custe elevado e que non podía eu lle expliquei sin acritude, sin maldade, tomando algo que o lógico mellor era que vendera unha e co prezo que puidera sacar por ela, que puidera restaurar as outras dúas e podría vendelas a un prezo máis alto ou alugalas. El dixo que non, que non as podía, que non iba a vendelas e ora perdería diñeiro vendéndoa, cando foi unha herdanza. Hai moitos casos así. Me refiro, é o feito de mantelas aí porque son del ou dela e non querer nin vendelas nin facer nada, a pesar de que se están caendo, e cando yo dije dixe que non teño diñeiro para mañalas, con tres eh, vivendas non, non pode ser amañar alguna. Hai formas, non, non é cuestión de non ter diñeiro. Cando un ten tres pisos e está pasando unha mala racha, a veces ten que vender. Igual que cando vostede ou eu necesitamos diñeiro como son o banco, sacamos o que temos. O pouco que temos é así. Pois hai xente que ten tres pisos e o mellor ten que asumir que non é unha mala racha, ten que vender algún. E non quero eu ser o que lle diga que ten que vendelo, me refiero con isto. Simplemente lle digo que non é así como vostede di o feito de restaurar, non restaurar, vender ou non vender, e non todo é especulación. E animar a xente que venda tampouco é malo, que venda ou alugue. Que non é aquí, o plantexamento noso é que esa vivenda se poida alugar. Como xa dixemos antes, nos vamos a votar o mismo que, vamos ter a mesma posición que mantuvemos antes, vamos a votar favorablemente, nada máis. Gracias, señor Empezando polo remate se si as conversas que temos sobre estas ordenanzas en lugar de unha xunta de portavoces a que non se levanta acta se fixaran na comisión informativa correspondente igual algún acta figuraba que este voceiro advertiu o ano pasado falando das ordenanzas fiscais que había unha nova lei de procedimento administrativo non colle de sorpresa unha lei de novembro de 2015 non pode colle de sorpresa a nadie a estas alturas pero bueno en... Bueno, de feito, nos nos columpiamos o meter as, ordena... as alegacións ao orzamento contando os plazos pola lei nova de procedimento nos quedaron fora. Algo polo que xa pedimos desculpas, máis quero dicir, é unha lei que ten un ano. Non vale iso. É un ano para mirala. E, además, avesados. A mín se me contestou naquela altura, bueno, cando nos toque, ya veremos. Os recordo perfectamente. Non por parte do goberno, por certo. Ou sí. Ben, en todo caso, indo ao fondo do asunto, que isto non deixa de ser unha, unha anécdota e ilustra algún xeito, pois, o rematadamente mal que se fixe todo este proceso, pero non aporta nada, indo ao fondo do asunto, ahora, segundo a doutrina que nos van de sentar o Partido Popular, quen ten tres vivendas, ten menos vivendas que quen vive de alugueiro. E porque non ten unha vivenda en propiedade, polo motivo que sexa. Bueno, eu creo que é dun elemental que cae solo, non? Que ten máis cousas que outro que non ten nada, resulta que ten menos cousas que ese que non ten nada en propiedade. Bueno, pois se ese é o argumento para defender que non pague máis que máis ten, pois ese logo é bastante endeble dentro o noso punto de vista, non? Eh... Nos propuxamos isto desde allá, precisamente porque queremos que se ocupe a vivenda valeira, na modalidade que se echa, porque temos un problema temos un cuarto largo do parque inmobiliario do Concello, casi un 26% de vivendas desocupadas con todos os problemas que iso conleva. E nos defendemos que a opción non pode ser seguir promovendo e construindo a lo loco. Entón, hai que mobilizar o que non... Hai que incentivar que se movilice, mellor dito, todo o que está desocupado. En segundo lugar, eh... temos un problema, porque boa parte desa vivenda desocupada, casi a metade, está no casco histórico donde además está concentrada unha parte moi importante en moi pocas más. En moi pocas más que están esperando que as casas callan para levantar pisos e poder especular con eles. Entón, se si realmente apostamos polo casco histórico, haberá que convidar a mover todo iso para evitar esa situación que nun panorama como o actual, onde non se construi, implica cada vez máis ruínas, máis decrépitas e máis problemas asociados a toda esa cuestión. E como non o debate, creo que non hai que se estender, que todos e todas somos conscientes do panorama que iso, que iso supón, non? E en terceiro lugar, porque nos entendemos, efectivamente, xa o dixen na primeira intervención, que ten que contribuir máis aos gastos de toda a sociedade que máis ten para que os que non teñen poidan tal. A outra opción é isto das subvencións lineais iguais para, vou poñer un exemplo, non teño nada contra eles, a Mancio Ortega e un señor que non cobra nin o salario mínimo interprofesional, darlles unha mesma subvención por axudas escolares ou por amañar a súa vivenda. E nos entendemos que iso é que non pode ser, que desde unha óptica de unha política fiscal progresista é todo o contrario. Terá que contribuir quen máis ten, quen ten tres vivendas ou catro vivendas ou catorce vivendas, para que, eh, o, pues, o, neste caso o Concello, poida dar servizos e poida dar prestacións a quen pues, non ten esa situación económica tan desafogada e tres imobles tributando por eles no, no imposto de, da renda das persoas físicas. Non? E, por certo, eh, exactamente as mesmas palabras e o aluvión de eh, denuncias e o aluvión de recursos e o caos administrativo vaticinou no, o, o PP, eu creo que foi no 2011, no 2012, non recordo ben, cando por iniciativa do BNG o Concello de Betanzos aprobou establecer unha taxa para os caixeiros, para os, perdón, os bancos que tiñan caixeiros abertos na vía pública, que non se iba a poder cobrar, que iban a caer recursos de todas partes, que non íbamos ter onde meternos e que a ver o que tiñamos que pajar. E nin colapsou o Concello, isto onde non sabemos, nin veu nadie a, a invitarnos a retirar esa taxa, nin houve ningún tipo de problema. Entón, claro, lo de que viene el coco, Por pues si, sí, vale. Hasta certo punto, non, sobre todo cando estás o precedente non vai co conixun. Pero bueno, quero dicir, nós precisamente porque entendemos que isto contribúe a rebaixar o 26% case de vivenda baleira que temos e pois pues, vai na óptica desa fiscalidade progresista que vimos defendendo, vamos apoiar eh, que se desestime esa alegación do do PP e que se aplique, que se e impoña o recargo ás vivendas baleiras a segunda, a terceira vivenda vareira, e que se cobre. Que se cobre para financiar todo o que ten que dar o, o Concello a veciñanza. Eu entendo, insisto, que o PP defenda os seus. Nos defendemos os nosos, máis nada. Vamos a ver, debo argumentario que entendo que nos dá o, a alegación do Partido Popular destacaría os seguintes cuestións. Primeiro, a cuestión do informe da intervención que di que é desfavorable por razóns de legalidade. É certo que existe ese informe desfavorable, pero tamén hai un informe da intervención desfavorable para a reducción do tipo impositivo do 0,48 e 0,47, e, sen embargo, o Partido Popular vai a votar en contra dese de informe. A cuestión da capacidade económica, efectivamente, pero bueno, tan demagóxico é unha cousa como a outra, a capacidade económica A regulación do, do da da Lei de Facendos Locais sobre este imposto de bens inmobles non ten en conta a capacidade económica solo moi limitadamente das persoas, non? O imposto está basado en que de alguna maneira quen ten propiedades inmobiliarias ten unha certa capacidade económica, pero eh, non ten en conta os seus ingresos. Onde está mal é na, na na regulación do imposto, efectivamente que é moi pouco progresivo. Eh, trata a todo o mundo igual con independencia de que teña moitos ingresos ou poucos ingresos, como se decía aquí antes, pois paga o mismo por, a, por unha vivenda, se si a tibera no casco histórico a Mancio Ortega, que o pobre máis pobre que existe propietario de Betanzos. Pero iso é un, problema da regulación legal do imposto. O imposto parte da, da, da cuestión de que, que máis inmobles ten, pois máis capacidade ten. Nese sentido, eh, e non ten, non non ten, ten certa lógica, por suposto, que ante ten catro vivendas, supónse que na maioría dos casos vai a ter máis capacidade económica que o que ten unha soa. Eso esa é a lógica do imposto, que digamos ou non, esa é a lógica do legislador estatal. Pero que ademais temos e non falei de especulación inmobiliaria, A especulación inmobiliaria a veces está ligada á vivenda baleira e ás veces non. Eu penso que coincido ao mellor con vostede en que no caso de Betanzos, a vivenda baleira non está moitas veces ligada ao tema da especulación inmobiliaria. Pero eu lle dixen outra xustificación, que era a política de vivenda. Temos un problema moi grande en Betanzos coas vivendas baleiras. Temos máis ou preto de 2.000 vivendas valeiras e a maioría en mal estado e temos que atallar ese problema. E para atallar ese problema hai que adotar moitas medidas. Obviamente, simplemente con subir os impostos non conseguimos absolutamente nada. Está esta medida, eu lle citei outra, por certo, promovida pola Xunta de Galicia, que é o a, a fomento do aluguer, que van nesta mesma medida, nesta mesma sentido. Ou, evidentemente, habería que facer, non se o propuxemos en Betanzos, un plan municipal de vivenda e un plan de rehabilitación integral do casco histórico, no que o Concello podía xestionar xunto cos propietarios con menos capacidade económica, precisamente a rehabilitación das vivendas e a posta no mercado. O que non apostamos é, por como apostaba o goberno municipal, no Plan Xeral de Ordenación Municipal por construir 4.000 novas vivendas. Nos apostamos por poñer no mercado, por, por habitar, por ocupar as 2.000 vivendas que xa existen eh, en Betanzos. E, moitas delas, ademais, no casco histórico, que uh, ademais ten un valor eh, eh, complementario un, superior para o consunto da comunidade, para o ben común de todos. Por eso entendemos que, un, por razóns tanto de política fiscal como de política de vivenda, este recargo é beneficioso. E as cuestións de legalidade, volvo a decir, eh, bueno, para atacar esta modificación, sin embargo, non lle sirven cando a interventora informa desfavorablemente a reducción do tipo impositivo. Cuestións de legalidade que, por certo, están nas mans do Goberno Central eh, en calquera momento, pois pues, corrixir, se si é así como vostede di, que eu non creo que o debate xurídico é moito máis complexo, pero non bon... non nos corresponde a nós entrar no debate xurídico, eh, pois eh o goberno central espero que estableza non na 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 regulación e, en, en, en próximamente, pois unha regulación da da de, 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 que desenvolva a lei de das facendas locais. En ese senti, en ese momento o Concello de Betanzos terá que ter xa a súa ordenanza municipal aprobada con esta previsión. Senón, se aproba o regulamento estatal e non podemos facer nada, absolutamente nada. Máis nada. Bien, con, con respecto a lo de que é o mesmo caso en, el, en lo que se refería al portavoz de Betanzos Novo con respecto a la bajada del IBE e el informe que nos presenta con respecto a, a este recargo non tiene absolutamente nada que ver. Usted sabe, Estaba en esas reuniones, también leyó sus informes. Usted sabe que sí que lo hace desfavorable eh, desde el punto de vista de que se va a producir una merma que no estaba reflejada y que, evidentemente, lo informa de manera desfavorable, pero que legalmente se puede aplicar. Porque, aparte, hay un mínimo que sabe usted, como sabemos todos los que estamos aquí y lo vimos en aquella reunión, hasta dónde se puede bajar el, el, la, la parte correspondiente al ayuntamiento, que creo que está por acá hasta el 045, 044, algo así más, más o menos. Con lo cual, hace un informe desfavorable con respecto a la merma que se puede dar en la recaudación, no que sea ilegal. Ahora bien, en lo que hoy respecta al debate que estamos teniendo, se hace un informe desfavorable y puntualizando de que no existe un reglamento que defina detalladamente que es vivienda vacía, con lo cual no se puede aplicar ese recargo. Eso entonces sería una legalidad, aplicar ese recargo. Si no está definido y es materia, es competencia... De la Administración Central y no está definido esa, esa vivienda, es evidente que entonces no se puede aplicar ese, ese recargo. Y eso es a lo que hace mención intervención. Entonces, son situaciones totalmente diferentes. En una, en forma desfavorable, por esa merma que se va a producir, pero que está dentro de la legalidad, dentro de ese tipo impositivo que puede, que puede imponer un ayuntamiento. Con lo cual, no tiene absolutamente nada que ver con lo que estamos debatiendo hoy. Que, entonces es que sí que hay una cuestión de ilegalidad a la hora de aplicar este, este, este recargo. Eh, es cierto que hay un parque inmobiliario vacío altísimo. Ya lo tenemos hablado muchísimas veces en muchísimas reuniones cuando habíamos, cuando hablábamos del plan general de ese 25,7% de parque de parque inmobiliario vacío, vacío en metanzos. Y nosotros no es que estemos en contra eh, de programas y de, y de políticas o, o líneas políticas para, para incentivar el alquiler de esa vivienda. De hecho, lo acaba de mencionar, hay, hay políticas incluso. Hubo iniciativas por parte de la Junta para fomentar ese, ese alquiler. Ahora bien, siguiendo la línea de la realidad en todo este tipo de materia. Es cierto, lo dije en la plena intervención, que hay un artículo, una ley del 2004 que permite aplicar el 50% de recargo. Es cierto. Pero siempre y cuando esté definido ese tipo de vivienda. Pero no lo está. El adelantarse, como dice usted. Y tener ya preparada esta, esta ordenanza, pues no tiene sentido, porque seguramente el día que se define, y ojalá, pues que pronto, desde la administración central, eh, se defina qué es, que es, que es vivienda vacía y qué no es vivienda vacía. Habrá que cambiarla, porque estoy seguro que, aparte que las, que las especificaciones que vienen aquí de lo que se define como vivienda vacía eh, son ínfimas y, y, y no voy a decir, a, evidentemente, absurdas, pero, pero permítame decirle que en la, que en la ordenanza uff, quedan muchísimos vacíos. Quiero decir. Eh, ¿Qué va a hacer con una con una vivienda que esté a disposición de un inmobiliario o en venta o un alquiler y así sea justificado? ¿Se le va a aplicar? ¿No se le va a aplicar? ¿Qué se va a hacer con una vivienda que esté declarada en estado de ordenación? No aparece nada aquí, no se especifica nada, se le va a aplicar, no se le va a aplicar, que aquí se habla solo del de del suministro de agua y de, y de poco más. ¿Quiere decir, hay, muchos, hay muchos vacíos. Entonces, el día que esté definido, evidentemente, esa vivienda vacía, pues se podrá hablar y debatir de aplicar ese, ese recargo. Pero mientras tanto, y no es que lo diga el Grupo Popular, es que lo dicen los informes de los técnicos. No se puede aplicar este recargo. Bueno, se puede aplicar. Evidentemente después vendrá lo que vendrá. Y de hecho, yo sé como jurista, y seguramente lo vieron en las declaraciones, hay numerosas sentencias que están echando para atrás el cobro de este recargo. Y es algo a lo que nos vamos a encontrar aquí. Porque evidentemente, si esto sale aprobado, está claro que en el ejercicio que viene se va a cobrar y se va a aplicar este 50%. ¿Y ustedes creen que esos propietarios se van a quedar quietos? No van a alegar, evidentemente, y con razón. ¿Y esto qué va a provocar? Va a provocar, evidentemente, un caos administrativo dentro del, dentro del ayuntamiento. Y está claro, entonces, a eso es lo que nos va a abocar esto. Y es así. Y lo veremos dentro de uno, dos o tres años, cuando intenten aplicar ese recargo, y vengan aquí numerosas alegaciones. Y se si diga por parte del ayuntamiento, es que, claro, la situación desborda. Bueno, pues la situación puede desbordar, y lo peor. Cuando saen as sentencias favorables, porque habrá que dar unha explicación por parte do Ayuntamiento ou por parte dos grupos que hicieron aplicar este recargo. Porque me quero pensar que, cuando se alegue por parte dos propietarios a este recargo, os grupos que aquí aprobaron darán a cara e dirán el porqué. Me imagino. Nada máis e moitas gracias. Ben, eh, evidentemente, hai un tema que, que no se nos escapa a todos, que, evidentemente, a aplicación ten que ser das maiores seguridades jurídicas está claro. Eh, hai concellos en Galicia que teñen esta, nas ordenanzas, figuran estes articulados, habrá que evidentemente pues, buscar tamén exemplos de asesoramiento e decir tamén que xa hai comunidades autónomas regulando e que non foron recorridas polo goberno central. Esperemos tamén que a comunidade autónoma e o goberno central aquí o o regulen o regulen o máis rapidamente posible porque efectivamente eu creo que coincidimos todos que isto ten que ser unha ferramenta precisamente para evitar situacións que, tem, que se nos dan non solamente aquí en Betanzos sino se dan en outros concellos tamén pero especialmente no noso de Betanzos e, creo que pode ser un, un incentivo e un aviso para que isto para que moitos que persoas, porque non se fala de moitas persoas que por comodidade incluso ou por falta de necesidade pois, teñen o piso pois, sin aluguer ou sin tipo de venta como aquí se manifestou por distintos grupos por distintos... eu creo que en ese aspecto me parece que estamos todos de acordo en fin, ven, que se someta a votación señor secretario Somete a votación a proposta que día relacionada con... Que a aprobación someta, de que Someta por pontos, por favor, por foi a solidar, o acordo da Comisión. O, o artigo 2, que se someta por pontos. A ordenanza. A ordenanza. Sí, si, sí, sí. A proposta. A proposta. Sí, sí. A primeira. Ben, somete a votación ao apartado primeiro da proposta da alcaldía relacionada con a resolución, resolución de reclamacións e aprobación directiva da modificación da ordenanza fiscal número 25 regulador imposto de bens inmobles. No, secretario, Vamos a ver. en e eu teño entendido que o artigo 2 acordaron por punto, non? Por punto, a ah, ver, os 4.4 puntos das propostas, este para os 4 puntos de proposta. Ben. Si, sí, si, sí, os 4 puntos da proposta. Ten a b, c De primeiro son. Si, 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 vale, vale. Bien, todo se somete a votación o punto primeiro da proposta que é desestimar a alegación presentada polo Grupo municipal do Partido Popular de Betanzos. Votos a favor. En contra. Ben, queda desestimada con votos Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e Grupo Socialista. Ben, somete a votación o punto segundo da proposta que aprobar definitivamente, aprobar definitivamente a modificación do ordenanza fiscal número 25, regulador do imposto de bienes inmuebles que dan, eh, que dan de redacción os termos que explica a, a proposta. Votos a favor. En contra aprobado con votos de Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e Grupo Socialista. Abstencios. E a extensión do Grupo Popular. No no, no. Outros puntos é publicada. Ben, o que se publique xa por sistema. Ben, que se publique, non? Bien. Sí, sí, somete. Bien. Sí, sí, claro. sometes a votación o punto terceiro da ordenanza, o punto terceiro da proposta que publicaron o maldito acordo definitivo o texto íntegro de modificacións na no ordenanza fiscal regladora imposto no mmm, boletín oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello. votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobado co votos de Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común, Grupo Socialista e a extensión do Grupo Público. Non habendo máis asuntos que tratar, se levanta a sesión. ごありがとうございいですね。